Ola, que tal? Saúdos e moi boas tardes, benvidos a esta terceira e derradeira xornada do Desafío a Banca, unha xornada que vai servir para que se decida quen é o campión deste torneo. De momento teñen posibilidades os tres equipos, tanto Celta como a Deportivo e Lugo poden proclamarse campións. E antes de nada, pois imosles contar cal é o calendario que temos para o día de hoxe. A partir das 7:30, no primeiro dos dous encontros, vanse enfrontar o Deportivo e o Celta. Por parte do Deportivo estará Marcos Pereiro e por parte do Celta, Duarte Galván. Así mesmo, a partir das 8, no segundo encontro, enfrontaránse o Deportivo e o Lugo. Por parte do Deportivo estará Mujai Sadik, futbolista do primeiro plantel branquiazul, e por parte do Lugo estará Gianni Ramani, xogador albivermello. Dese xeito, pois iráse decidindo quen é o vencedor. No caso de que no primeiro encontro Duarte Galván consiga derrotar a Marcos Pereiro, pois o Celta proclamaríase xa campión do Desafío a Banca. En calquera caso, imosles lembrar como está agora mesmo a táboa clasificatoria, liderada polo Celta precisamente con 6 puntos. En segundo lugar está o Lugo con 3 puntos. En terceiro lugar, o Deportivo tamén con 3 puntos e cun partido menos. E, ademais, queremos recordarlles tamén cales foron os resultados ao longo destas dúas xornadas que xa se disputaron. No venres, pois no primeiro encontro, Fran Cañotas caeu derrotado por 1-4 diante de Víctor Mollejo. Gañoulle o Deportivo Celta nese encontro. No segundo, Brais Méndez derrotou por 0-5 o Lugo de Víctor Grande. E xa na xornada do sábado, pois como saberán, Rodrigo Vázquez caeu diante de Jaime Seoane por 6-0. E no último partido, no máis disputado ata o momento, Denis Suárez derrotou por 3-2 a Brais Doval. Ademais, como lles vimos contando ao longo deste torneo, pois o motivo principal de toda esta iniciativa é poder recadar diñeiro. Teñen por aquí abaixo unha contiña que será pois donde poderán facer as transferencias que consideren oportunas. Todo ese diñeiro recadado irá destinado á conta que os Sergas ten aberta na banca e con eses cartos pois seguiremos loitando contra a Covid-19. Ademais, tamén lles queremos contar que no pospartido deste día de hoxe pois contaremos con ata 3 exfutbolistas que van conversar con nós pois sobre o que está a ser este confinamento e tamén sobre o que foi o torneo este Desafío a Banca. Eles serán Roberto Fernández por parte do Lugo, Fran Caínzos por parte do Celta e Manuel Pablo por parte do Deportivo. Ese pospartido poderán seguir en desafío.abanca.com e tamén no Facebook Live de A Banca. Agora, sen máis dilación, imos presentar xa aos nosos comentaristas, imos falar xa con Donato e con Manel. Hola, que tal? Moi boas tardes. Hola, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, Donato, comezo por ti, que nesta ocasión o Deportivo vai xogar como local. Que sensacións tes na previa deste partido? Bueno, me da un poquito de miedo, ¿no? Pero tengo confianza en Marcos. Moitos risos vexo por aí, non sei se será ironía, Donato, esa confianza. Es importante. Yo creo que el Celta, después de la derrota en su casa, va a venir a por todas. Y yo creo que Marcos va a montar un sistema para aguas. No quería hablar del sistema, pero es un sistema para aguas que abre delante y cierra atrás. Entonces, a veces no cometemos los mismos fallos que antes de dejar el medio de la defensa abierto para los contrarios. Manel, no teu caso, non sei como ves a Duarte na previa do partido. No seu caso, pois ten certa presión, porque en caso de gañar, pois o Celta xa se proclamaría campión. Ti crees que iso pode pesar ou que el vai ser capaz de convertilo nunha motivación? Non, ao revés, eu penso que vai ser unha motivación. Vais a ir a gañar o partido, sabe que gañar lle daría o título. E vendo as palabras de Donato, que no primeiro partido estaba emocionado, agora o vexo máis cortado, entonces confío en que Duarte bueno, Marcos tamén conta, pero bueno, confío que Duarte logre o título para o Celta, non? Donato, supoño que a derrota encaixada no día de onte por Rodrigo Vázquez e ten que servir tamén de lección neste caso a Marcos Pereiro para tomar as medidas oportunas. Sí, eu estou completamente preparado.
Nada, como ben dicía Donato, eu vou usar un sistema paraguas que, bueno, consensuado con eles e con outra xente dos históricos, pois nada, asesoraronme que fixera así. Eles conseguiron facer o Deportivo grande, entonces, pois eu, continuando nesta senda, pois nada, vou facer esta estrategia. Paraugas que total é moi galega, o sea, que dásenos ben, así que e nada, intentar aproveitar as oportunidades que me deixe Duarte e nada, estamos en Riazor e Riazor é un fortín e vamos tentar gañar este partido para deixar el lío encarrilado xa a Mujai. É o que tiña que dicer. Pois aí escoitábamos a Marcos Pereiro, xa o oíron, presentámosles agora os que van ser os xogadores, aí tiñan a Marcos e agora imos tamén con Duarte Galván. Hola Duarte, que tal, como estás? Que tal, boa tarde, moi ben. Un pouco nerviosiño, vexo a Marcos moi motivado, pero veño con todo, chove, así que esperemos que o seu paraugas pois poida soportar a tormenta que trae o Celta de Vigo na tarde de hoxe. Non sintes a presión de saber que está nas túas mans, o feito de que o Celta se poida proclamar campión? Bueno, pero é bonito, non? O Celta sempre lle gustou estes momentos, creo que temos todo de cara, así que vimos para pechalo. Un derbi, o noso derbi, pode traer todo para Vigo ou leválo para Coruña, a ver que pasa. Marcos, escoitaba por aí as túas risas. Eu sei que ti, polo que che escoitei outro día nunha entrevista, xogaches bastante ao FIFA no pasado. Ti que opinas? Iso será como andar na bicicleta, que un nunca o esquece, ou crees que agora coas novas edicións do FIFA pois igual te pillan por sorpresa? Como ves? Non, home, cambiou o FIFA, vai cambiando. Eu no último que xoguei foi o 18 e, por exemplo, hai un cambio moi gordo que é a defensa, que é moito máis complicada agora, é moitísimo máis difícil facela. Antes dábarlle a que presionar o compañeiro e o compañeiro xa collea e ti tapabas pase, pero ahora prima cubrir o hueco do pase e é algo bastante complicado a facer no FIFA. E, pois, non sei, claro que cambia, é o que ten este xogo e bueno, pois, é moito máis difícil, é máis difícil tirar a porta, antes tirabas e pois agora tens que andar con máis cuidado a ver como lle das, como non lle das, bueno, pois vai cambiando. Pero... Duarte, de cara a este partido, eu sei que ti por aí tiñas algún cambio no once inicial, no once que soe ser once habitual do Celta. Non sei se nos queres adiantar algo, creo que era un troco na portería. A ver, contanos. Sí. Bueno, neste caso, quero apostar polo gato de Catoira, non? Pretiño, eu son de Rianxo, era de Catoira, creo que os aires do Ulla que nos entran de maravilla aos dous, así que vou facer este pequeniño troco. Así que vai sair no meu once inicial, apostando sobre todo de cara á renovación que espero que trae o Celta para este ano. Pois con esta reflexión de Duarte, agora sí imos xa cara ao partido. En breves dará comezo este encontro entre Deportivo e Celta. Agora xa vemos aí impresionada sobre a pantalla a alineación do Celta, como lles dicíamos, con esa novidade de Sergio Álvarez baixo paus. É un once que, como poden ver, é bastante ofensivo. Terá unha dupla atacante con Smolov e Iago Aspas, Sisto pola banda esquerda, Denis Suárez pola dereita e Rafinha como enganche. Estánse realizando aí os últimos trocos e cando desexen xa os xogadores comezará este primeiro partido. Eu dolle, Duarte, estás preparado? Imos, Marcos, sorte. Dalle. Desexábanse sorte aí os dous contrincantes e agora sí imos xa cara a ese primeiro adestramento onde se vai decidir quen será o equipo que saque dende o centro do campo. Erraba aí no primeiro remate Pione Sisto. Agora detía ese disparo Sergio Álvarez. En breves minutos pois terá lugar o inicio deste encontro entre Deportivo e Celta. Xa ven aí nas imaxes o magnífico estado do estadio Abanca Riazor, con moi boa pinta o céspede e coa bancada teigada ata bandeira. Aí viamos en imaxe a Borja Valle e precisamente o xogador berciano será o que saque dende o centro do campo. Saca Borja Valle cara a posición de Enre Chola. Enre toca con Víctor Mollejo, este abre cara a Mujaiz. Mujaiz retrasaba aí cara a Víctor Mollejo, este fallo propio co seu central, xa, e agora Abdullaye va, abre cara a Luis Ruiz,
Recibe aí Xavi Merino, pase atrás de Xavi, non estivo ben, non estivo atinado o dianteiro vasco e agora o que quere contraatacar é o Celta. Recibe aí Lucas Olaza no lateral esquerdo, toca con Fedor Smolov. Smolov quería combinar con Rafinha, pero anticipou ben aí a cobertura do Depor. E xa en conducción Víctor Mollejo, vai o toledano, abre para Xavi Merino. Ui, a primeira chegada do partido, a primeira ocasión clara foi de cor branquiazul, tivo a Xavi Merino nas súas botas, pero non puido sorprender aí o seu remate que se marchou a rentes do pau esquerdo e agora ataca novamente o Deportivo. Vai aí o ataque o conxunto coruñés, recibe aí Xavi Merino, queríase marchar do seu par, pero estivo moi atenta a zaga celeste, agora xa ten o balón o Caio Kuzlu. Vai o futbolista turco que abre cara a banda dereita onde aparece Denis Suárez, quere se marchar o xogador de Salceda de Caselas. Asiste cara a Smolov, Smolov na frontal da área, tocou aí nun defensor e o balón chega finalmente ás mans de Dani Jiménez. Sai xogando agora o Depor polo perfil diestro, vai Mollejo co balón, Mollejo que quere buscar a un compañeiro, atopa Čolak, Čolak con Xavi Merino, quere se internar na área o de Urduliz, vai Xavi, o disparo de Xavi, atallou o gato de Catoira e será córner para o Deportivo, vai na colgarse a área con perna esquerda Víctor Mollejo. O envío que despexa de puño Sergio Álvarez, pero segue o balón para o Deportivo en Rechola, catallou Sergio Álvarez novamente, moi atinado o porteiro de Catoira nestes primeiros momentos, pero certo, Manel, é que están chegando os dous equipos, sobre todo nestas últimas xogadas o Depor, e comezou isto con moitísima intensidade. Home, sí, o Depor xoga na casa, ten que ir a gañar, porque de gañar o Celta pues xa se proclamaría campeón. É normal que arrisquen un poquinho máis nos primeiros minutos, pero estamos aguantando ben co Gato e a defensa está aguantando ben, a ver se somos capaces de conquerir algunha contra e finalizar ben. Tiña aí esa chegada Uche Agbo, pero non estivo nada ben no seu remate o nixeriano e será balón para o Celta. Xa aí xogando dende campo propio equipo de Óscar García, hoxe nos mandos de Duarte Galván. E agora o que recibe no perfil zurdo é Lucas Olaza, abre cara a internada de Pione Sisto, quere meterse na área, consigue o disparo cruzado, marchou por liña de fondo e será saque de portería para o Deportivo, cando vemos aí que o colexiado amonesta Víctor Mollejo. Primeiro cartón amarelo neste caso do partido. Donato, vai ter que andar con cuidado Víctor Mollejo para non ser expulsado. Sí, la verdad que hay que estar más tranquilo. Víctor Mollejo es un chico que es muy acelerado y a veces toma tarjeta desnecessária, ¿no? En la primera parte, esto puede ser un problema para el equipo. E agora quería sair xogando aí o Deportivo dende atrás, tiña o balón Salva Ruiz, pero perdeu no diante de Denis Suárez, vai Denis, o pase atrás cara a Iago, Iago con Rafinha, gol do centrocampista brasileiro, os 27 minutos, adiántase o Celta, adiántase o conxunto de Duarte Galván, aí temos a acción repetida, o pase de Iago con Rafinha, e Rafinha que definiu as mil maravillas. Terá que darlle a volta ao resultado de por se quere ter aínda opcións de levarse este partido e consecuentemente este torneo. E agora ataca en 3 cuartos de campo con Borja Valle, perdía aí o futbolista do Bierzo, e será balón para o Celta. Sae xogando dende campo propio conxunto celeste, perdía aí o balón o Caio Kuzlu e recupera o para o Deportivo Mujai Sadik. Este toca con Michel Soma, Soma cara a posición de Peru Nolascoain, este para Uche Agbo, Uche Agbo que abre a banda esquerda cara a Salva Ruiz, Salva conecta aí con Peru Nolascoain, perdeu aí o xogador de Zumaya, e será balón para o Celta, será balón para o Caio Kuzlu. Sai xogando o xogador turco, recibe aí Denis Suárez que se interna na área, ollo esta xogada do Celta, quería rematar aí Iago Aspas, pero estivo moi atento Michel Soma e cortou esa ocasión. Agora pode ter Smolov, atallou no chan Dani Jiménez e impediu que esa xogada tivera maior perigo.
Agora Michel Soma quería contactar aí con Sabin Merino, pero o pase era moi complicado e perdeu o ex do Athletic. Recupera porén Peru no Lascoain, pero perde aí Michel Soma e o ataque que quere montar Pionesisto polo perfil zurdo, a cabezada aí de Aspas, que pouquiño lle faltou, que boa ese remate do futbolista de Moaña que marchou a rentes do pau esquerdo de Dani Jiménez. E o co Celta que nestes minutos está chuchando moito, está chegando con moito perigo. Apreta ahora Duarte Galván, consciente de que ten o marcador a favor, pero non se conforma. Recuperaba aí Mujai Sadik para o Deportivo, toca con Víctor Mollejo, Víctor sae en velocidade, pero trabucouse aí na súa entrega, e será balón neste caso para o Celta. Saliu o balón por liña de banda. Donato, que crees que debe mudar o Deportivo agora mesmo para reaccionar, para buscar a reacción canto antes? Bueno, el Depor estaba atacando muy bien organizado, ahora está un poco enrollado ahí en medio del campo, perdiendo muchos balones en defensa y tanto que el primer gol ha sido un fallo de perder el balón en una zona donde no se puede perder, ¿no? Entonces el Depor tiene que tomar un poco de cuidado. E con esta xogada xa viron, chegamos ao tempo de descanso, remata o primeiro tempo con vitoria momentánea do Celta despois dese gol de Rafinha. E pregúntolle tamén a Manel como está vendo este partido. Pois o que dixen antes, non? Estábamos esperando nunha contra pillalos desorganizados, así pasou, nos pusemos por delante, aí xa se empezou a notarse a presión, non? Incluso tivemos aí unha ocasión de Iago para meter o segundo e agora pois está un poquinho máis igualado, non? Ahora son eles os que teñen que arriscar e nosotros nos segundos 45 minutos pois xogaron o noso partido. Hasta ahora penso que Duarte está facendo moi ben e seguir así, non? Donato, e ti agora que estamos no descanso, introducirías algún troco? Modificarías algún xogador? Bueno, yo creo que en ataque estaba jugando bien. Yo creo que los fallos estamos cometiendo atrás, ¿no? Ahí, sobre todo por el lado izquierdo. Nuestro lado izquierdo está fallando y tenemos que intentar corregir esto. Pero yo creo que Marcos es un gran entrenador y lo va a hacer bien. Pois deste xeito chegamos xa ao inicio do segundo tempo, en breves vai sacar o Celta, facíao agora aí Fedor Smolov, sae xogando o equipo de Óscar García dende atrás, sae xogando coa súa zaga, o Laza combinaba aí con Rafinha que vai en conducción e toca para a posición de Smolov que lle devolve a parede, quería aí o pase da morte Rafinha, pero foi moi ben o cruce Michel Soma, porén volve a perder ao Deportivo e agora tampouco estivo preciso aí o Celta nese envío e será balón para Sabin Merino. Abre cara a posición de Salva Ruiz queres internar na área, vai o lateral valenciano e parou aí Sergio Álvarez, quería meter aí o pé Borja Valle, pero parece que estaban fora de xogo ou así o viu o asistente. Será saque para o Celta, xa move o gato de Catoira. O envío en longo de Sergio, agora que ia moi ben aí o cruce Mujai Sadik, o lateral rioxano que recupera o balón para o seu equipo, perdía aí Mujai e volve a recuperala, agora era Bao que iba co balón, Ucheak Bo que chega a frontal, quería lle pegar con perna esquerda, petou nun defensor, intenta o de novo, pero estivo moi ben aí Jason Murillo para afastar o perigo, e será balón para o Celta. Iago Aspas que deixaba cara a Rafinha, non, era Pionesisto. Agora recupera aí Peru no Lascoain, pero Peru cara a Borja Valle, Borja que quería combinar con Sabin Merino, pero non foi quen, e agora recupera novamente o Deportivo. Vai en rechola co balón, pero recuperou aí o balón o Caio Cuslu que sae tocando cara a Denis Suárez. Vai o futbolista de Salceda de Caselas, toca para Rafinha novamente con Denis, vai a ter o man a man, Denis ante Dani Jiménez, chapou o porteiro vigués, providencial aí Dani Jiménez, que con esa parada impediu o 0-2.
E ollo este envío dende a esquina, despexou a cobertura do Depor e agora ten o balón Pione Sisto. Podelle pegar dende fora da área, pero rexeitou aí a zaga do Depor, que agora busca a contra, quere chegar aí Borja Valle ese balón, a piques estivo de facelo, pero estivo máis rápida a zaga do Celta. En calquera caso, Manel xa está deixando varios avisos o Celta neste segundo tempo. Sí, está intentando meter o segundo gol para sentenciar o partido, pero non estamos moi atinados, non? Pero bueno, a verdade é que estamos dominando, tendo ocasións, temos moita pólvora arriba, non? En calquer xogada se pode decidir. Puido haber aí un penalti de Mujai sobre Pione Sisto, pero non sinalou nada o colexiado e xa sigue o xogo. Pero Mujai non debía xogar hoxe, que foi expulsado onte. Isto do FIFA sempre nos deixa algunha sorpresa, esta era unha delas. Cantaremos a alineación indebida ao final, entonces. Agora hai ese envío longo para o Celta, Iago quería combinar con Denis Suárez, pero recuperou moi ben Abdullayeva para o Depor, e sai agora en condución Perú cara a Uche Agbo. Este toca para Enre Cholak, Enre quería apertura aí de Víctor Mollejo, pero perdeu o balón, e sai xogando Celta. O Caio Kuzlu con Iago con Smolov, vai o dianteiro ruso que toca cara a Pione Sisto, a cabalgada de Pione que quere pisar liña de fondo, envío atrás, pero acaba finalmente ese balón nas mans de Dani Jiménez, e vai sacar xa dende a área propia o porteiro vigués. Sabin Merino longo cara a Uche Agbo que quere encarar portería, pero foi moi ben o cruce aí Jason Murillo, e balón novamente para o Celta. Donato, vai quedando menos e o Deportivo non dá síntomas de reacción. Sí, la verdad que hay que hacer un cambio y poner un atacante más ahí, a ver si tenemos suerte de poder empatar por lo menos el partido, ¿no? E vaya ocasión acaba de ter xusto aí Lucas Olaza, o lateral uruguayo, que lle pegou con todo a ese remate que a piques estivo de sorprender a Dani Jiménez, pero non o fixo. E agora xa están a ver que Duarte Galván prepara algunha modificación para este último treito de partido. Veremos finalmente cal é esa sustitución. Xa o ven aí en pantalla, Santi Mina será quen reemplace a Denis Suárez, máis fútbol ofensivo, máis pólvora en ataque, non se conforma Duarte Galván que quere pechar o partido, e veremos a ver se fai algunha outra sustitución. Segue mirando cara ao seu banquillo, pero finalmente parece que non, e deste xeito reanúdase xa o xogo cando faltan algo máis de 7 minutos para chegar á conclusión do partido. Aí víamos esa última xogada de Lucas Olaza, tivo Celta o 0-2, pero non foi quen Lucas Olaza de enviar ese balón ao fondo das mallas. Víamos aí tamén que Marcos Pereiro aproveitaba para facer algún que outro cambio. Entraban Cristian Santos e Aguer Akeche. Veremos a ver se son o estímulo que necesita o Deportivo para meterse no partido. Aí vai Sabin Merino, Sabin con Akeche, detivo aí Sergio Álvarez por alto. Sae tocando xa dende atrás, ese envío longo cara a posición coido que era de Iago Aspas, Smolov no man a man con Dani Jiménez, pode pechar o partido, moi ben copea baixo Dani Jiménez, impedindo aí o 0-2, pero segue insistindo o Celta. Santi Mina co balón, Santi Mina que se interna na área, que quere mandar o pase atrás, pero estivo moi atento Michel Soma, e será balón para o Deportivo. Quería atacar aí Sabin Merino, pero estivo moi ben Jason Murillo, e será balón para o Celta. O ataque en estático do conxunto vigués, Santi Mina polo perfil diestro, e vai ao suelo, e será penalti. Penalti no desconto, penalti cando xa case non quedaba tempo para máis, cartón amarelo para o central deportivista, e o Celta que terá aí oportunidade de pechar o encontro. Vemos aí repetida esa falta, Iago Aspas nos 11 metros, Dani Jiménez baixo paus. Veremos a ver como se resolve esta pena máxima.
Aí vai Iago, toma carreiriña, gol, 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 golazo de Iago Aspas, golazo de Iago en a banca Riazor por toda a escadra, e deste xeito o Celta pecha o partido e deste xeito prácticamente xa temos gañador do desafío a banca. Aí ven repetido o gol de Iago, fermosísimo. En breves finalizará xa este encontro cando decida o colexiado. Aí está, final do partido, gañou o Celta e deste xeito temos vencedor. O equipo de Duarte Galván acaba de dar a vitoria ao conxunto celeste. O Deportivo xa non poderá alcanzar a puntuación dos vigueses, tampouco o Lugo, así que o Celta, primeiro vencedor deste desafío a banca, aínda que queda outro partido por diante. E nos imos aproveitar pois para falar cos protagonistas dos dous equipos. Comezamos por Duarte Galván, supoño que moi ledo despois desta vitoria. Pois a verdade é que sí, esperábame un Deportivo un pouco máis contundente, pero, bueno, permitiron máis xogar, bueno, desde a saída da portería co Gato de Catoira, pois comezou a ilusión celeste que rematou pois coa vitoria do primeiro desafío a banca. Este caso que levamos para Vigo, que iba tocando meter tamén un trofeo na vitrina. Marcos, no teu caso, onde crees que estivo a chave do partido? A chave foi que aproveitou aí dos fallos, bueno, un fallo aí de un pase e nada, gol e depois é moi difícil remontar así. É moi pouco tempo, os partidos a 5 minutos, a verdade que son o que meta prácticamente gana, porque depois nada, que ten isto dos eSports que no momento que vai por detrás ou que lle chaman o tilt, vai para arriba e depois é difícil remontar, pero bueno, nada, tivo ben, houve oportunidades, os xogadores fallaron todo o que puderon fallar, eles querían fallar máis, pero non foron capaces, así que nada, ben. Duarte. A ver si o FIFA volve a meter a Donato e nada, entonces te solucionas. Contame. Duarte, supoño que haberá moitos afeccionados do Celta presenciando agora este momento. Xa víamos aí nas imaxes como festexaba o teu equipo o título. Non sei se lle queres decir algo á túa afección. Pois sí, dende logo que é un orgullo vestir esta camisola neste torneo, ainda por encima cunha boa causa, e que nada, que convido a todos a que suban unha historia a Instagram ou onde queiran cantando a Rianxeira, porque como vos Rianxeiro, pois é un orgullo, non? Que cada un deles suba, e que mencionen todos a @mpereiro, que todos suban a Rianxeira mencionando a Marcos Pereiro. Nada, que un placer e que nos volveremos a ver, que ainda queda moito fútbol esta temporada. Que non se lles pase pola cabeza ir á Plaza de España a celebralo, non é para facer eso, Eso non se pode. Cada un na súa casa, cantamos a Rianxeira, cada un ao seu rollo. Eso sí, que non te embarques, non te vayas, é importante aclararlo, porque como normalmente se canta mal, pois que non te embarques Rianxeira. Aí queda unha notilla así dun importante esa puntualización, dende logo. Marcos, e no teu caso, viamos hoxe na previa do partido que incluso contactabas aí cos xogadores do Deportivo para convocalos, pero nada, ao final non deron o rendemento agardado. É que nada, ao final Gaku non me contestou, deixei no banquillo e nada, bueno, eles intentaron o que poideron, pero bueno, aí están que... Bueno, están confinados, Marcos, hai que entenderlo. Ahora mismo estou desolado, estou completamente desolado. Bueno. Duarte, no teu caso xa pensaches onde ides poñer este título, nalgúnha vitrina especial, non sei, como ides facer? Non sei, temos que fabricar unha así un pouco máis chula, as que temos que teñen algo de anos. Así vos quedando pequena. Sí, temos un proxecto dunha vitrina bastante bonita que imos poñer en Antada de Balaídos, así que o próximo día que podamos ir todos, que seguramente sexa máis pronto que tarde, poderemos ver aí o título do desafío a banca que gañamos esta tarde. Non sei, daremos unha volta a ver que se nos ocurre, pero podes mandar ideas, Marcos, aceptamos ideas.
un paraugas ou algo así, podría ser. Sí, eu xa a vez que din ideas para un trofeo para o Celta, a mí xa me quedo de todo, hasta salir no marca, o sea que... Bueno, rapaces, pois despois deste partido, despois deste emocionante encontro que protagonizastes, só nos queda agradecervos aos dous a vosa presenza, que nos acompañarades no día de hoxe nesta iniciativa tan solidaria e moito ánimo co confinamento que nos queda por diante. Nada, pois moitísimas gracias a vos e nada, un saúdo a todo o mundo que estivo vendo isto, por colaborade aí nese número de conta que tedes aí nas vosas pantallas e nada, que desta imos a ir moito máis fortes o todo o mundo, fútbol, todo o mundo, imos sair máis fortes desta e moito ánimo a todos. Bueno, tamén agradecer, darvos as grazas pola chamada, para mí é un placer. Tamén convidarvos a que colaboredes aí no número de conta que aparece nas pantallas. Nada, a seguir. Eu agardo vos a partir do lunes no Fun polo Aire todos os días, así que aí estaremos contando moitas cousas interesantes e bonitas. É un bico grande, a saída desta como se poida. Estaremos pendentes de vos, moitas grazas aos dous e agora pois aproveitamos tamén para conversar con Manel. Manel, como viches este torneo do Celta que disputou agora xa o seu último encontro? Pois para mí, sinceramente, foi un placer, non? Intentar axudar neste momento por esta causa, que a xente colabore neste número de conta que aparece aí abaixo. Era importante, pasar un rato agradable como así foi, felicitar tamén a Duarte polo seu título, e sin de encima, pois, gañando en Riazor parece que sempre presta un poquinho máis, non? Pero bueno, moi contento, moi ledo de estar aquí e disfrutar deste primeiro trofeo a banca que foi moi bonito, a verdade. Manel, en calquera caso, este torneo empezaba mal para o Celta con esa derrota de Cañotas, pero ao final isto non é como empeza. Pero eu penso que foi unha estrategia de Cañotas para despistar, non? Para despistar. Sabía que detrás viña Brais, Denis e Duarte, e foi para confiar, non? Pero bueno, a verdade é que pasamos un rato agradable todos xuntos, que era o que se trataba, e sobre todo, pois, ainda encima, se levas o título para Vigo, pois mellor, non? Pois moitas grazas tamén pola túa participación, Manel, como sempre, un placer e moito ánimo para estas vindeiras semanas. Igualmente para todos, que podamos salir canto antes, que sería o bonito e que todos desexamos. Donato, no teu caso, non marches aínda, temos por diante este partido entre Deportivo e Lugo, onde se vai decidir quen remata como segundo clasificado. E agora, pois, imoslle repasar como queda a táboa clasificatoria. Agora mesmo, como lles dicíamos, o Celta ten 9 puntos, o Lugo 3 e o Deportivo tamén 3, cando queda tan só un partido por disputarse, un partido onde estará en xogo, pois, esa segunda plaza, o trofeo de plata, para ver quen será o subcampión deste desafío a banca. Tamén como curiosidade, pusimosles lembrando os marcadores destas 3 xornadas, o venres tiñamos ese encontro entre Cañotas e Mollejo, naquela ocasión gañaba o Depor de Mollejo por 1-4, despois era a quenda de Brais Méndez que superaba por 0-5 o Lugo de Víctor Grande, e xa na xornada de onte, xa na xornada do sábado, pois no primeiro partido víamos a gran goleada do torneo, ese partido no que Jaime Seoane, o xogador do Lugo, derrotaba por 6-0 o Deportivo de Rodrigo Vázquez, e despois, ás 8:30, pois o partido que máis igualado estivo ata o momento neste torneo, o partido que enfrontou, neste caso, a Denis Suárez con Brais Doval, un Denis que finalmente, despois de estar o partido, como lles dicíamos, moi equilibrado durante os 90 minutos, pois foi para terras viguesas con ese resultado de 3-2. Agora xa se están preparando para o seguinte partido, para o partido que vai despedir este desafío. Xa están cos mandos a voltas tanto Gianni Ramani, que vai defender a elástica do seu equipo, do Lugo, como Mujaiz
como Mujahid Sadik, que vai a defender a elástica do Deportivo. En calquera caso, como xa saben, esta iniciativa ten unha finalidade solidaria, ten unha finalidade de entre todos arrimar o ombreiro para que xuntemos o máximo diñeiro posible nesta loita contra a COVID-19. Teñen por aquí sobre impresa unha conta do Sergas que ten aberta en Abanca para que vostedes pois fagan as transferencias que consideren oportunas. Todo suma, todo conta, entre todos pois debemos aportar o noso graiño. Como curiosidade do que están sendo estes partidos, imosles lembrar tamén cales son os máximos goleadores, e que a falta deste último partido hai triplo empate no máis alto da táboa, e que tanto Carrillo do Lugo como Cristian Herrera como Rafiña do Celta pois teñen os tres goles, e tamén, por certo, Iago Aspas co Calxe, cuádruplo empate. Teremos que agardar a estes últimos 90 minutos para saber quen será o máximo goleador deste primeiro desafío a banca, ou para saber se en calquera caso pois hai un empate e temos que repartir ese trofeo imaginario. Veremos tamén se Yanis Rahmani e Mujahid Sadik son capaces de facer goles cos seus propios xogadores. No día de onte, pois Denis non foi capaz, pero sí que fixeron iso pois tanto Jaime Seoane como a Víctor Mollejo e Brais Méndez. Veremos a ver como está o pique. En calquera caso, temos xa por aquí os comentaristas, temos xa a Donato e a Manu Rodríguez, e con eles queremos conversar na previa do encontro. Hola rapaces, que tal? Hola. Bueno, Manu, no teu caso incorporaste agora, xa estivemos contigo onte antonte, non sei, que sensacións tes despois de saber que o Celta se proclamou campión? Bueno, igual ahora pues queda un pouco descafinado o último partido, pero bueno, sabendo que é un derbi ante o Depor, pois bueno, vamos a intentar quedar segundos e por lo menos tamén levar o Pichichi. En calquera caso, Donato, sempre é emocionante un derbi, xa o dicía Manu. Sí, todos los derbis son bonitos de jugar, de se ver, ¿no? Ahora desde fuera ver los partidos y yo creo que es una buena iniciativa también, ya que estamos confinados, ese torneo, ese desafío de Abanca, sobre todo por la causa, ¿no? Para arrecadar fondos, para ayudar a las personas necesitadas. Entonces yo creo que hay que felicitar desde logo a todos los colaboradores, los jugadores, a todos los que están participando de este proyecto, ¿no? Sen dúbida, e agora, despois desta primeira toma de contacto cos nosos comentaristas, imos saudar xa os dous protas, imos saudar a Yanis Rahmani por parte do Lugo e a Mujahid Sadik por parte do Deportivo. Hola, moi boa tarde. Hola, moi buenas. Hola, buenas. Bueno, empezamos por ti, Mujahid, que xogas como local. Que tal? Como estás levando este confinamento, primeiro de todo? Bueno, la verdad que bien, ¿no? Estoy aquí con mi familia, que la verdad sea muy ameno, la verdad que muy bien. Y bueno, con ganas de que vuelva un poco toda la normalidad, como todos, vale. Yanis, no teu caso, como estás levando estas semanas? Bueno, en casa, intentando llevarlo bien y tranquilo, sobre todo. Pero bueno, con ganas de que esto acabe y con ganas de volver a jugar, sobre todo. Mujahid, sabemos que lle estás dando tamén duro ao FIFA estas semanas, non sei, que sensacións tes na previa deste partido contra o Lugo? Bueno, la verdad que he estado trabajando mucho con mi equipo, espero que se vea reflejado en el campo ahora. Yanis, no teu caso, incluso víamos por aí polas redes sociais que poñías un tuit de que queres deixar o pabillón moi alto. Que sensacións tes na previa? Sí, vamos a dejarlo alto. Veo a Mujahid un poco nervioso. Ha estado ensayando mucho esta última semana, así que vamos a dejarlo alto. Pois despois destas primeiras declaracións, agora sí, imos xa cara ao encontro. En breves segundos dará comezo o partido entre Deportivo e Lugo. Xa van ver agora en breves momentos aí sobre a pantalla o 11 do Depor. Mujahid que sai con un 4-4-2, sen apenas sorpresas. En breves vai dar comezo este partido, mentres vemos aí a Salva Ruiz con eses exercicios para ver quen será o equipo que saque de centro.
Vemos aí o lateral valenciano que fai disparos contra o seu porteiro, contra Dani Jiménez, e como lles dicíamos, pois en escasos segundos dará comezo este partido entre o Deportivo e o Club Deportivo Lugo. Xa ven aí en imaxe o estadio Abanca Riazor, magnífico escenario para un derbi como este, coa afección aí apretando, tanto a afección chegada dende a Coruña como a que veu dende Lugo, e agora move aí xa o balón o Deportivo dende o centro do campo, quere atacar polo perfil diestro e Neco Bóveda, e Neco toca cara a posición de Peru con Bóveda, quería avanzar aí o lateral vasco, pero estivo mal na súa entrega e recupera o balón o Club Deportivo Lugo. Vai aí Las en conducción, Las que se marchaba aí precisamente de Mujaiz, toca cara a Gianni Ramani, este con Cristian Herrera, Herrera tocaba aí novamente cara a Las, pero será balón para Dani Jiménez, recupera aí a posesión o equipo de Fernando Vázquez, e ollo aí a ese erro en defensa, a piques estivo de sorprender aí o Lugo, pero Gianni Ramani non estivo acertado neses últimos metros, e agora quere responder o Deportivo, recibe en profundidade Mamadou Koné, o envío de Koné, gol de Xavi Merino, adiántase o Deportivo aos 8 minutos, estivo moi ben aí o dianteiro de Urduliz despois dese pase de Koné que o deixou coa porta baleira. Adiántase o conxunto coruñés aos 8 minutos, o Lugo deberá lle dar a volta ao marcador se quere cando menos arañar unha vitoria neste último partido. Preguntámoslle agora, Donato, como viches este gol tan cedo? Un gol muy bonito, un gol muy trabajado, un centro precioso desde la banda izquierda, y la verdad que un bonito gol, un trabajo muy bien hecho. Sae xogando agora o Deportivo que pisa xa campo rival, deixaba aí o balón Mamadou Koné cara a Gaku Shibasaki, este buscaba en profundidade a Agerakeche, pero recuperou xa aí a carteira, roubou xa aí a carteira Basil Kravets. Sae xogando Lugo desde atrás, Gianni Ramani que pasaba aí o balón co seu propio xogador, cara a posición de Jaume Grau, este con Serge Leuco, abre cara a Gerard Valentín, o futbolista catalán que vive hoxe un partido especial contra o equipo que ten os seus dereitos, contra o equipo que cedeu no Lugo, e ya Gianni Ramani, Las no segundo pau, gol, empate para o Lugo, o gol de Las finalmente anulado, celebraba xa aí Gianni Ramani, vemos o seu lamento, e o certo é que o Linier levantou a bandeira e o gol quedou anulado. El VAR. Si, faltou o VAR aí. E agora sae xogando o Deportivo dende campo propio, sae Neco Bóveda con Peru, recibe aí Xavi Merino en 3/4 de campo, dianteiro de Urduliz que quería tocar cara a Peru no Lascoain, pero perdeu no equipo de Fernando Vázquez, e agora sae xogando Gianni Ramani, trabucouse aí na entrega, e será balón para o Deportivo. Xa pisa terreo de xogo rival, o balón en profundidade cara a Queche, estaba en fora de xogo. En calquera caso, Manu, como crees que pode sentarlle o Lugo este gol anulado? Bueno, creo que ahora xa quitamos os nervos de encima, ahora sí que con esta ocasión pues, o Depor vai ter un pouco máis de respeto e bueno, a ver se nos metemos xa de cheo no partido e podemos sacar un resultado positivo. E ataca agora precisamente o Lugo polo costado esquerdo, envío aí de Kravets, pero recuperou na Queche, quere sair xogando Deportivo, Xavi Merino con Akeche, Akeche con Xavi Merino, vai en conducción o dianteiro de Urduliz, toca cara a Mamadou Koné, Koné internas en área, querelle pegar con perna esquerda, despexou Cantero, e será saque de esquina para o conxunto coruñés. Vemos aí o remate de Mamadou Koné, pero coa súa luva Ander Cantero impediu que chegara ao segundo da tarde. Vai na poñer con perna esquerda Agerakeche, vai tocar en curto cara a Borja Valle, o envío agora de Borja Valle, despexaba aí Cristian Herrera, este toca con Gianni Ramani, Ramani cara a Las Bangura,
quere ir o ex do Rayo aí en conducción, toca cara a Cristian Herrera con Gianni Ramani, ollo este ataque do Lugo que pode ser perigoso, Gianni Ramani co balón, pégalle con perna esquerda, ui, a piques de sorprender aí Gianni Ramani co seu propio xogador, o balón marchouse a rentes do pau dereito da meta defendida por Dani Jiménez, e agora será balón novamente para o Deportivo. Manu, en calquer caso, o Lugo, segue deixando avisos. Sí, sobre todo pois con Las e Yanis pois están creando moito peligro e a ver se aproveitamos esas ocasións e o dominio que estamos tendo agora para marcar un gol. E a piques estivo aí Borja Valle de aproveitar ese desaxuste defensivo de Club Deportivo Lugo, pero puido atrapar finalmente Ander Cantero e xa move o seu equipo. Recibe Cristian Herrera no último terzo de campo, vai para Gianni Ramani, despexou Dani Jiménez, está a ter ocasións Gianni Ramani co seu propio xogador, pero de momento sen efectividade. E agora ten o balón Peru no Lascoain en 3/4, Peru abre cara a Queche, pero estaba en fora de xogo. Donato, como estás vendo o Deportivo? Bien, el Lugo ahora mismo está apretando, pero poco a poco el Deportivo, como el Lugo no ha marcó un gol fuera de juego, ahora el Deportivo poco a poco va a conseguir marcar el segundo y sentenciar el partido. E aí ese envío de Basil Craves con perna esquerda, pero despexou a zaga do Depor e agora quere buscar o ataque o Deportivo, ataque rápido, o que recibe Sabin Merino en profundidade, Sabin que se interna na área, o pase atrás, pero estaba moi firme aí, estaba moi fino Matthew Peyberns e será balón para o Lugo. En breves imos chegar xa ao descanso, viamos aí que o colexiado, o asistente, o cuarto árbitro levantaba o cartelón e sinalaba 2 minutos máis. Ollo aí a ocasión de Gianni Ramani, gol. ¡Vamos! A celebración de Gianni Ramani que marcou co seu propio xogador. E agora sí, coloca as táboas no marcador cando chegamos ao tempo de lecer, chegamos ao descanso, polo momento reparto de puntos no derbi, e imos aproveitar para falar cos nosos comentaristas. Manu, que subidón para o Lugo este gol psicolóxico, como se soe dicir, xusto antes do descanso. Sí, xa o estábamos vendo, que estábamos creando moito peligro, sobre todo con Yanis. E, bueno, este gol antes do descanso creo que nos vai dar moitos folgos e, bueno, a ver a segunda parte o que nos depara. Donato, como crees que vai reaccionar o Deportivo a este tanto? Sí, geralmente estes goles, assim, no final da primeira parte, assim, é um gol psicológico, não? Vamos ver como o Murad planeia dentro do vestuário a hora sua equipe para volver com tranquilidade e que podamos ganhar esse partido, não? Eu creio que está jogando bem, os dois equipes estão jogando bem, estão tendo oportunidade e partido muito bonito de se ver. Pois con este comentario de Donato, en breve imos xa dar comezo ao segundo tempo, cando os xogadores desexen arrancamos a segunda metade, por diante outros 45 minutos, onde se vai decidir quen será o segundo clasificado deste desafío a banca. De momento segue sendo o Lugo, o Deportivo debería gañar se quere ser segundo, calquer outro resultado favorece o conxunto albivermello. E agora se acaba aí do centro do campo o equipo de Curro Torres, hoxe nos mandos de Gianni Ramani, que é precisamente o que ten o balón. Ataca o futbolista do Lugo, márchase de todos os rivais que atopa polo camiño, segue co balón, segue cos seus regates, estáse gustando Gianni Ramani, pero recuperaba aí Salva Ruiz para o Depor diante de Gerard Valentín, e xa sae en velocidade o lateral valenciano. Toca cara a posición de Sabin Merino, Sabin Merino buscaba a Mamadou Koné, pero foi moi ben o chan, un defensor do Lugo, e ataca xa o conxunto da cidade amurallada. Gerard Valentín que se interna na área, Gerard Valentín que quería marchar de soma, pero estivo moi atento aí o central italiano e xa busca o ataque estático de Depor. Sabin que quería revolverse aí, pero estaba encima súa Matthew Peyberns para recuperar para o Lugo.
porén perdía aí o balón Gianni Ramani, que agora o recupera e asiste cara a Cristian Herrera. Cristian Herrera cara a posición de Las Bangura. Las Bangura que quería buscar aí un compañeiro, pero fíxoselle tarde, roubou a carteira a Gueraqueche e agora o Deportivo quere sair combinando. A Gueraqueche que retrasa cara a posición de Mujaiz. Mujaiz buscaba aí ese pase, pero estivo mal na súa entrega, moi arriscado. Quere buscar o ataque o Lugo. Ollo a Cristian Herrera co balón, o pase atrás para Gerard Valentín. Gol. Gol de Gerard Valentín, celebra o aí Gianni Ramani, como poden ver nas imaxes. Bueno, Giannis, de momento conseguiche remontar o partido. Sí, aí seguimos. Todavía no ha acabado. E agora aproveita Mujaiz para realizar algún troco, cambia de sistema. E veremos cal é o xogador sustituído. Parece que vai marchar Sabin Merino e vai entrar no seu canto Enre Čolak. E con esta modificación voltamos ao xogo e que en breve se vai reanudar. Xa o ven aí sobre a pantalla, de momento vence o Lugo por 1-2, o conxunto albivermello que comezara perdendo, pero conseguiu darlle a volta ao partido despois dese gol de Gerard Valentín. E agora ten o balón o Deportivo no perfil zurdo. Tocaba aí Gaku Shibasaki para Enre Čolak, que este con Peru, o pase de Peru non estivo ben, e recupera o balón Club Deportivo Lugo. Sae xogando aí Gianni Ramani. Gianni Ramani asiste para Las Bangura, pero recuperou o balón Peru no Lascoain para o Deportivo. E o equipo coruñés quere montarse ao ataque. Recibe Gaku no círculo central, toca cara a Mamadou Koné con Gaku que se pode internar na área, recurta a un rival, pegoulle, pero seu disparo mordido petou previamente nun defensor, e agora aí laiábase Gianni Ramani por esa perda de balón, pero recupera novamente o conxunto de Curro Torres. Gianni Ramani que pisa o último terzo de campo, asiste cara a Gerard Valentín, ollo con Gianni Ramani que se revolve na frontal, ollo a acción, Dani Jiménez, fermosísima aí a acción de Gianni Ramani que finalmente non puido acabar en gol. E agora ataca o Deportivo por medio de Enre Čolak, que este abre cara a Gueraqueche, Aguer que se interna na área, ollo a Aguer, o pase atrás para Čolak, gol. Gol de Enre Čolak, Mujaiz volve a colocar as tábuas no marcador. Mujaiz, outra vez en empate. Sí, he tenido un mal rato, pero bueno, creo que estamos. Aínda queda moito partido por diante, aínda quedan algo máis de 18 minutos e veremos que pasa. He perdonado. Aí as explicacións de Gianni Ramani, roubaba aí Salva Ruiz, pero cometeu falta e será tiro libre indirecto para o Lugo. Cando vemos aí unha sustitución, retirábase Cristian Herrera, entra Carlos Castro, dianteiro por dianteiro. E agora hai o envío de Gerard Valentín, cabeceaba Gianni Ramani, pero o seu remate marchouse desviado. Bueno, Donato, despois deste último gol de Enre Čolak, como ves o que queda de partido? Sí, está un partido muy interesante. Este gol para el Deportivo ha sido un gol importante de Čolak. El cambio que ha hecho Mujaiz ha hecho bastante bien y esperamos que siga así, ¿no? Que el Deportivo intente la victoria, porque solo la victoria nos interesa hoy. Víamos aí que se producían dous cambios en cada equipo, queren axitar a árbore os dous xogadores neste último treito de encontro, e agora o que ataca é o Deportivo. Veremos a ver se ese efecto que dicía Mujaiz si funciona ou se polo contrario Gianni Ramani consigue darlle a volta de novo. Ollo a Bobby, gol. Gol de Bobby, gol do Deportivo que lle volve a dar a volta ao partido. Fermosísimo como está este encontro, con goles para os dous equipos, con moitísima igualdade, e aí víamos o dianteiro guadalupeño que poñía o 3-2 no Luminoso, cando faltan agora 12 minutos. Bueno, Manu,
con Ander Cantero despois del partido, Queres dicir algo ao porteiro do teu equipo, parece. Vamos a ter unas palabritas. Manu, cal crees que debe ser agora o obxectivo do Lugo ou a mentalidade para poder darlle a volta a este partido? No, que vaya ao ataque, que meta a Carrillo, que meta a todo o mundo arriba, porque agora xa estamos para perder. Tiña aí o balón Gaku Shibasaki, sigue atacando o Depor, buscaba aí ese pase pero no Lascoain, pero recuperou a cobertura do Lugo e sai tocando Carlos Pita. Carlos Pita para Gerard Valentín, recuperou aí Gaku Shibasaki e será novamente balón para o Lugo despois desa mala entrega. Ollo aí a internada por banda dereita de Gerard Valentín, as mans de Dani Jiménez, tivo aí Gianni Ramani nese remate, o tanto da igualada, pero detivo baixo paus Dani Jiménez. E agora o Deportivo que sae dende campo propio, recibe no perfil diestro Aguer Akeche, o futbolista vasco que quería meter o pase atrás. Veremos en segunda opción o remate aí do Deportivo, pero estivo moi atento Ander Cantero, coido que se remate fora de Bobí. E ollo agora Peru no Lascoain, pero cun balón para Bobí, gol. Doblete de Bobí. Este gol que chega no desconto, que parece que sentencia xa o partido. Apenas lle quedará tempo Lugo para poderlle dar a volta. E aí teñen a acción do gol, o gol de Bobí que suma un doblete no día de hoxe. E agora que ten o balón o Deportivo, final do encontro. Viamos aí que se lamentaba Gianni Ramani. Ao final gañou Mujaiz, o equipo coruñés, que despois desta vitoria rematará o desafío a banca como segundo clasificado. E agora, pois, aproveitamos para estar cos dous protagonistas, aproveitamos para estar con Gianni Ramani e Mujaiz Sadik. Comezamos primeiro por Mujaiz. Bueno, Mujaiz, que sensacións che deixou este partido? Supoño que estarás moi ledo. Sí, bueno, la primera parte mía ha sido horrorosa, pero bueno, la charla ha servido para dar un golpe. Giannis, ti como ves? Crees que esa charla foi decisiva ou onde viches ti a chave? No, creo que perdoné demasiado y él se aprovechó de mis errores de cara a portería y arriba tienen muy buenos jugadores que no perdonaron. Pero bueno, ha sido un partido entretenido y lo he pasado muy bien. La verdad que lo he pasado muy bien. Mujaiz, despois desta vitoria túa, segue estando Peru no Lascoain como mellor xogador de FIFA do Deportivo ou estás aí xa ti pillando? Bueno, yo creo que ahora mismo se tendría que ver. Ahora me veo muy contento. Después de este partido me ha dado... Ahí estamos, tendríamos que echarla para ver quién es mejor de los dos. Giannis, no teu caso vas ter que enfrontarte a Jaime Seoane para ver cal dos dous é máis forte. Sí, pero bueno, habrá que echar... Tendré que echar otra con Mujaiz, no me quedaba a gustos. Pois despois de conversar cos dous xogadores, damos as grazas por participar neste desafío a banca. Moitas grazas por estar con nós e ata a próxima. Muchas gracias. Felicitações por a partida. Gracias. Despois deses parabéns de Donato, aproveitamos tamén para despedir a Donato e a Manu Rodríguez. Moitas grazas aos dous por acompañarnos ao longo destes 3 días. Foi un auténtico placer poder comentar este partido con vos. Nada, eu daros as gracias a vos por habernos invitado a este torneo. Sobre todo que sigan metendo cartos na conta, que é o máis importante. Bueno, para pasar estes 3 días pois estuvo moi ben e bueno, que a xente disfrutara tamén. Pois moitas grazas aos dous e a vostedes, pois grazas tamén por acompañarnos ao longo destes 3 días. Lembren, gañou o Celta campeón deste desafío a banca. En segunda posición quedou o Deportivo e como terceiro clasificado o Lugo.
Lembramosles que agora teremos un postpartido en Facebook Live de Abanca e tamén en desafío.abanca.com. Aí conversaremos con Fran Caínzos, con Roberto Fernández e con Manuel Pablo, pero non sen antes lembrarlles que poden seguir facendo doazóns na conta bancaria do Sergas, nesa conta que teñen a banca e que teñen sobreimpresa ao longo de todo o torneo. Aí poderán seguir doando para que todos xuntos poidamos superar esta loita contra a COVID-19. Moitas grazas por estar con nós. Foi un auténtico placer poder retransmitirlles un evento como este, unha causa solidaria como o torneo Desafío Abanca. E agora, como lles dicíamos, pois imos facer ese postpartido, un postpartido no que imos falar con tres exxogadores, un de cada equipo. Por parte do Celta estará Fran Caínzos, o futbolista nado en Curtis. Por parte do Deportivo estará Manuel Pablo e por parte, neste caso, do Lugo, pois estaremos con Roberto Fernández, o exporteiro durante tantos anos de Primeira División do conxunto albivermello. En calquera caso, lembramoslles pois que como foron os resultados ao longo destes 3 días. No primeiro encontro, Fran Cañotas caía derrotado por un gol a 4 diante de Mollejo. No segundo encontro, Brais Méndez derrotaba por 0-5 a Víctor Grande e xa na xornada do sábado, pois Jaime Seoane co Lugo derrotaba cunha auténtica goleada a Rodrigo Vázquez por 6-0 e no partido pois das 8 da tarde, Denis Suárez con certos apuros, iso sí, superaba a Brais Doval por 3-2 naquel partido que tivo tamén esa parte cómica. Brais Doval prometera que ia rapar, ou mellor dito, afeitar o bigote en caso de encaixar unha derrota por máis de 2 goles. Finalmente non tivo que facelo, pero en calquera caso acabou perdendo. E xa no día de hoxe, pois tivemos outros 2 partidos. No primeiro deles, Marcos Pereiro caeu por 0-2 diante de Duarte Galván, un resultado que lle serviu ao Celta para ser campión deste torneo. E xa para rematar tivemos ese encontro entre Mujahid Sadik e Gianni Ramani, ese encontro que gañou o Deportivo por 3-2, ese encontro que se resolveu no treito final do partido con moitísima emoción, con un pique sano precioso entre os dous xogadores e que xa lles dicíamos, Gianni Ramani incluso na previa do partido poñía algún que outro tuit dicindo que quería deixar o pabillón do Lugo ben alto e dende logo que así o fixo, competiu moi ben, aínda que finalmente o que se levou a vitoria foi Mujahid Sadik, un Mujahid Sadik que bromeaba dicindo que terá que competir contra Peru Nolascoain, que ata agora ostentaba ese título oficioso de ser o mellor xogador do primeiro plantel do Deportivo na PlayStation, no FIFA. E veremos a ver, co longo que este confinamento, veremos se teñen pois tempo para disputar unha partida entre eles os dous para decidir quen é o que mellor xoga o FIFA no primeiro plantel coruñés. En calquera caso, como curiosidade, pois neste último partido, Gianni Ramani tamén foi capaz de marcar co seu propio xogador. Xa lles dicíamos, é o cuarto xogador do torneo que consigue esta pequena fazaña, tanto Víctor Mollejo como a Brais Méndez e Jaime Seoane xa o conseguiran con anterioridade e hoxe Gianni Ramani non quixo ser menos. É certo que o tiña algo máis doado que Mujahid é defensor, pero en calquera caso estiveron moi ben os dous, competiron de xeito magnífico para pechar pois o que foi a competición deste Desafío Abanca, un Desafío Abanca que, como lles dicíamos, pois en breves segundos completaremos con esta tertulia con 3 voces tan autorizadas como son as de Fran Caínzos, Roberto Fernández e Manuel Pablo, 3 homes pois queridos dentro do fútbol galego,
en breves conversaremos con eles e preguntaremosles tamén como están levando este confinamento, que tarefas están aproveitando para facer e tamén un pouco falando do panorama futbolístico actual con tantas dúbidas que hai. Parece que despois da reunión do día de onte pois parece claro que entre o CSD, o Consello Superior de Deportes, a Real Federación Española de Fútbol e a Liga decidiron que sí ou sí vai voltar a competición. Aínda non se coñecen as datas, pero en calquera caso o que parece claro é que sí que vai haber fútbol profesional en España. Despois xa dicimos desa conversación que tiveron a tres bandas e sobre eso lles preguntaremos tamén, a ver se nos recomendan tamén algunha que outra serie ou algún libro que puideran ler estes días. Despois tamén será curioso preguntarlles como foi o paso deles dende o terreo de xogo pois a banda, porque no caso de Fran Caínzos pois foi segundo adestrador de Manel nas categorías inferiores do Racing. No caso de Manuel Pablo está agora de segundo adestrador do Fabril, do segundo equipo deportivista. E no caso de Roberto Fernández, como lles dicíamos, pois actualmente, e despois desa bagaxe tan importante que ten no fútbol profesional, pois actualmente é o adestrador de porteiros do Club Deportivo Lugo. A él pediremoslle tamén explicacións despois dese pique en tono de broma sempre que dicía Gianni Ramani durante o partido, despois dese erro na partida de FIFA de Ander Cantero, e preguntaremoslle tamén por iso, porque temos tempo. E agora sí, agora aproveitamos para saudalos os tres. Hola, que tal? Moi boa tarde. Buenas tardes. Boas tardes. Que tal? Hola, boas tardes a todos. Bueno, comezamos por Fran Caínzos, xa que gañou o Celta, el ven en representación do equipo vigués. Bueno, Fran, como viches este treito final do torneo? E supoño que moi ledo logo da vitoria do Celta. Sí, a verdade é que estivo bastante competido, pero penso que o Celta foi totalmente dominador do torneo, non? Dende principio, aínda que Fran, o meu tocayo, perdese, penso que o Celta fixo un gran torneo e xusto e merecedor gañador deste acontecemento. Manuel Pablo, no caso do Deportivo, comezou moi ben despois desa goleada no primeiro partido de Víctor Mollejo por 4-1 diante de Fran Cañotas, pero finalmente o equipo coruñés tivose que conformar coa segunda praza. Sí, bueno, ha estado ahí hasta hoy, porque en este duelo que tenían hoy, pues ha decantado al final un poco la ventaja, ¿no? Ya han ganado ahí al final 2-0 con el gol casi en el último minuto de penalti y bueno, ahí yo creo que se ha decantado la balanza, pero podría haber estado igualado hasta el final. Roberto, e no caso do Lugo, no día de onte, pois nese partido entre Brais do Valle e Denis Suárez estivo a cousa tamén moi apretada, e no día de hoxe xa cando loitaba polo segundo posto, pois ao final gañou o Deportivo, pero en calquera caso Gianni Ramani competiu ata o último minuto. Sí, bueno, boas tardes a todos e gracias por a chamada, saludar tamén a Manuel Pablo e a Fran. Bueno, os partidos estiveron moi entretidos todos. Tivemos a sorte de poder ver fútbol por fin na televisión, que a verdade que botamos de menos, porque faltanos o domingo e podemos ver estes partidos é algo fantástico. Bueno, ver hoxe a Ramani como vive os partidos, pois ao final o reflexo do que é il na realidade, non? Disfruta que sufre e bueno, é tan gañador que xa pedía revancha, non? Así que bueno, moi boa iniciativa e bueno, moi contento tamén de poder asistir e de poder estar aquí con vos. Esa vea, esa paixón que dicía Roberto que se lle amosaba a Gianni Ramani. Fran, queremos saber tamén pois o importante estes días, como estás pasando ti o confinamento, como levas esta cuarentena? Na casa, como todos, bueno, ca familia, intentando pasar as horas o máis xunto, no caso dos fillos, pois ter máis roce, máis trato con eles, non? Porque ao longo dos días entre colexios, actividades, pois igual non dispós de tanto tempo, e agora, pois bueno, aproveitas un pouco máis ese tempo de estar con eles, non? Manuel Pablo, no teu caso, xa víamos por aí que tamén supoño que aproveitando o tempo para estar coa peque, non sei, como estás levando esta cuarentena? Sí, bueno, con tranquilidad, sabiendo lo que hay y un poco eso, ¿no? Un poco disfrutan más de los peques, tienen mucho más tiempo y en mi caso, que encima es la primera, pues muy a gusto y
bien, haciendo tareas de casa también, que en otros momentos te cuesta más. Y un poco vintage después con la tele, ¿no? Viendo cosas muy antiguas. Roberto, no teu caso, como estás levando este confinamento? Non sei se estás aproveitando para facer as típicas cousas que sempre imos pospoñendo por falta de tempo, e non sei se estás aproveitando agora para poder facelas. Bueno, temos moito máis tempo libre, poder, pois, a veces disfrutar das cousas que no día a día pois non nos deixa, non? Eu incluso falábamos que salvo en verán, eu non me acordaba de ter pois, os fines de semana, o día a día, de poder estar ca familia, estar cos nenos, non? Os nenos tamén van crecendo, a veces estar con eles o fin de semana, estar na casa, estamos tan metidos no traballo que non nos dá tempo a pasar tantas horas, non? Bueno, neste caso, pois, podo disfrutar moito máis dos nenos, estar ca familia, estar xuntos, toca neste confinamento ahora, que estou seguro que co paso dos días as cousas están se facendo cada día un pouquiño mellor. Bueno, aproveitando tamén para falar con xente que moitas veces non temos tamén esa oportunidade ou ese tempo que nos gustaría ter, e tamén pois, preparando un pouco os traballos específicos que lles mandamos aos porteiros neste caso, esperando que se reanude os adestramentos, esperando todo o mundo porque volva o fútbol, e sobre todo que podamos recuperar esa alegría, esas ganas que tiñamos todos de volver ao día a día. Mira, unha cousa, Robert, pero ti vas ao peluqueiro, ven a túa casa como que estás moi ben peinado. Bueno, maquillaronte ou peinaronte antes ou que? No, pasa que teño sorte que a muller polifacética, é unha das cousas que fai é cortar o pelo tamén, así que teño sorte que teño o peluqueiro en casa tamén. Tes que dicharnos un pouco a Manuel Pablo e a min, que estamos un pouco averiados. Perfecto, dos. Podedes negociar aí entre os tres. En calquera caso, Fran, que é o que máis botas ti de menos da normalidade, do día a día? Sobre todo por ir á calle facer o que estabas acostumbrando a facer, non? De salir, de pasear, de ir á compra, de ir a facer recados. Xa non digo no ámbito do fútbol, porque, como todos sabedes, que botámoslo moito en falta. Pero sobre todo poder facer a vida normal que facías nestes últimos meses, non? Manuel Pablo, no teu caso eres segundo adestrador do Fabril, non sei como está sendo un pouco a dinámica cos xogadores do plantel pois nestas semanas, supoño que por WhatsApp conversaredes con eles tamén, pero como está sendo un pouco para vos, para o corpo técnico, ese traballo co plantel, cos xogadores? Bueno, siempre se les manda trabajo cada semana, un poco de preparación, un poco de preventivo, pero bueno, estamos un poco también a las expectativas, aunque lo nuestro parece que está más difícil de seguir, ¿no? Pero bueno, un seguimiento normal, sabiendo que tampoco tenemos las mismas condiciones para que los chavales puedan ejercitarse, ¿no? Intentar confiar en ellos, que también a ellos les viene bien no irse mucho de forma, incluso para lo que venga más tarde, pero bueno, eso, un seguimiento normal, vamos. Robert, no teu caso, como é ese traballo específico que preparas para os porteiros do Lugo e como é pois, esa dinámica con eles, esas conversas telemáticas? Bueno, pois utilizamos, aparte do WhatsApp, pois tamén el tema de vídeos, tema de intentar mandarlle esos traballos tanto preventivos como todos os traballos que podíamos facer utilizando material que dispoñíamos nas instalacións deportivos e incluso algún convenio que se fixo con algunha casa de Lugo, e bueno, que nos cederon tamén material para poder dispoñer os xogadores dese material, poder facer o salón, de facer os locales que temos na casa, neste caso para colocar ese material, para poder facer ese traballo, para intentar perder o menos posible no tema físico, muscular, porque está claro que se todos pensamos nesa volta, temos que ser conscientes que vai haber moitos partidos en moi pouquiño tempo, non? É dicir, que será importante, sobre todo a parte dos equipos que teñan unha plantilla amplia, sobre todo intentar chegar na mellor forma posible. Vamos ter moi pouco tempo para esa mini pretemporada que se fala deses 15 días para poder poñerlo na mellor forma posible, e a partir de aí pois pensar que cada 3 partidos temos que xogar, e sobre todo pois, que os xogadores sean conscientes, que fagan o seu traballo
que muscularmente ten que estar o equipo ben, e equipos que teñan lesións, pois probablemente neses partidos que van a pasar peor, así que bueno, intentar manter ese orden, esa profesionalidade que temos ter hasta o último día, en este caso cos porteiros e cos xogadores do equipo, mantemos conversas diarias con eles e estamos moi contentos da súa profesionalidade, que nestes casos tamén é moi importante. Sen dúbida. Robert, mencionabas tamén un tema que me parece curioso, que se está falando moito nas últimas semanas, do feito de ter esa especie de mini pretemporada antes de que se reanude a competición. Ti mencionabas un pouco o que se está dicindo, iso dos 15 días. Ti como exporteiro profesional, como exxogador profesional, canto tempo crees que necesitan os xogadores de traballo en equipo, de traballo conxunto, antes de poder volver á competición? Bueno, se falamos que para inicio dunha temporada nova, non? Fan falta sobre 40-45 días para iniciar unha competición, estamos falando que levamos máis de 5 semanas totalmente parados, e non é reiniciar, non? Estamos vendo que os primeiros partidos das tempadas sempre é moito peor o ritmo, non? As primeiras 4 ou 5 xornadas os equipos incluso buscan moitos empates porque o ritmo de xogo, ou incluso os equipos costa ir moito máis levar o ritmo de xogo e físicamente poñerse ben. Estamos falando que ahora en 15 días temos que poñer o 100% para poder xogar o que resta de liga e xogándonos tantísimo. Así que eu penso que o estrés competitivo, o día a día, o tema muscular, o tema psicolóxico vai ser moi importante. Despois é verdade que todo o mundo ten uns obxectivos, salvo 4 ou 5 equipos, tanto en segunda como en primeira división, que están por sorte nesa zona media, onde non se van xogar nada. Vai haber moitos equipos pola zona alta que xogarán competicións europeas en primeira división, en segunda pois intentar entrar nesa guía de ascenso, e sobre todo os equipos que por desgracia estamos nesa parte baixa do descenso, que vai ser sobre todo super durísimo. Temos que pensar que isto vai se reanudar. Eu teño esperanzas de que podamos volver aos adestramentos. Teño máis dúbidas de que se reanude a competición, pero bueno, será cuestión de esperar. E o primeiro paso penso que xa o deu a Liga e a Federación en poder chegar a acordos polo ben de fútbol, non buscar egos persoais, e penso que o primeiro paso xa se deron estes días e esperemos que nas próximas horas teramos máis noticias. Fran, ademais, nesta situación estamos a falar dun parón que non estaba previsto, é dicir, os preparadores físicos, cando hai o parón de Nadal, cando hai o parón de verán, son paróns que xa teñen calculados, que xa contan con eles, pero agora esta pandemia, por desgraza, pois pillounos a todos un pouco por sorpresa, e iso tamén hai que telo en conta a hora da preparación física. Está claro que pillounos a todos igual, pois, en unha situación non prevista, pero penso que neste caso tanto Depor como Celta como Lugo pois teñen uns profesionais estupendos de unha grandísima calidad, e non teño dudas de que igual fala Roberto de 45 días, eu penso que neste caso terá que ser moitos menos, de facer esa mini pretemporada, pero todo é axustable, todo é de encaixar un pouco, e bueno, se ao final se remata a tempada que está un pouco no aire, pois imagino que cada un cos seus medios podrá facer o mellor posible. Manuel Pablo, estamos falando moito da parte física, pero para o xogador tamén é moi importante a parte mental. Para un xogador, como é o tema da motivación? Como é capaz de focalizarse no obxectivo sen saber moi ben cando vai poder voltar á competición? Bueno, yo creo que ellos mismos tienen tantas ganas de poder hacer algo, de poder ejercitarse y de poder volver a la competición, que eso yo creo que es una motivación ya que le va a salir de dentro, ¿no? Después está claro que los tiempos van a ser muy rápidos y bueno, un poco lo que dijo Roberto, ¿no? Muy poca preparación física para llegar en unas condiciones de competir al máximo, pero bueno, van a estar todos los equipos en las mismas condiciones, ¿no? Y después también lo de jugar a puerta cerrada, ¿no? Lo que va a pasar, bueno, es adaptarse, saber que dentro de eso tú tienes objetivos también y que tienes que intentar cumplirlos y bueno, al final es eso, ¿no? Buscar tus propios objetivos y ya te digo, yo creo que en ese sentido de la motivación, creo que cuando pisen el campo por primera vez, van a estar más felices que nadie, ¿no? Robert, despois desa reunión que comentábamos, onde todo parece indicar que o fútbol profesional vai se reanudar sí ou sí,
Cal crees, dende o teu punto de vista, que é a solución máis xusta para o fútbol non profesional, de segunda B cara abaixo? Bueno, o que está claro que o fútbol non profesional, por desgracia, é a situación real que temos durante moitos anos. Creo que cada vez ese fútbol non profesional cada vez está se profesionalizando máis, caso de segunda B e terceira división, e penso que temos que ir pouco a pouco. Reconozco que as axudas e todo o que poden facer moitas veces as federacións non dá chegado a tantos equipos, e bueno, tomouse unha decisión que parar o fútbol non profesional. Penso que a veces non se pode ter tantos medios para poder abarcar a tantos equipos, pero aí que eu penso que esa medida, pois, aunque a veces é dura, é difícil de comprender, sobre todo cando se xogan esas categorías, pero penso que o máis lóxico, buscando sobre todo o principal, que é a saúde, e intentar os menos contagios posibles. Ainda así, no fútbol profesional, penso que bueno, 40 equipos entre primeira e segunda división, aislar a 40 xogadores, entre xogadores e técnicos, a 1.600 persoas, penso que vai ser moi complicado tamén para o tema do contagio, pero bueno, vamos creer que vamos nunha mellora, que cada vez parece que hai menos contagios, cada vez, por desgracia, esta situación vai mellorando, por sorte para todos, e a ver co paso dos días se vai vendo. O primeiro é o tema de salud, o tema de contagios, e depois o fútbol profesional neste caso é secundario como calquer outro deporte. Oye, Robert, o Chantada ascende ou descende? Hai que saber. E Manuel Pablo, Manuel, os veteranos como quedan? Los veteranos quedan excluidos, con menos fuerza para jugar ya. Estaban deseando que terminara, porque se hacía temporada larga, ¿no? Ay. Fran, en calquera caso, ti como ves desde o teu punto de vista nestas últimas semanas falábase desa proposta da Federación Española que apostaba pois por ampliar o número de equipos na segunda B. Ti cal crees que é a decisión pois menos injusta, por dicilo de algún xeito? É difícil dar unha resposta porque pensa que o mundo do fútbol move moito, aparte de cartos, de empregos e demais, pois tomar unha decisión xusta para que todas as partes estén un pouco de acordo, pois é complicadísimo. Non sei, eu quizáis me dá máis medo pois o que é o fútbol non profesional tamén, non? Que é o que está un pouco máis desvalido, non hai eses ingresos, non hai eses cartos que para poder, que moitos futbolistas dependen deles. Entón a mí un pouco que me dá máis medo, pero bueno, espero que si isto pois pouco a pouco vai mellorando, que se podan rematar as competicións ao marxe da decisión que se tome, claro. Manuel Pablo, faltanos a túa opinión. Ti cal crees que é a decisión que menos injusta che parece de cara, xa digo, ao fútbol non profesional? Hombre, lo que acaba de decir Fran, ¿no? Yo creo que hay muchos intereses por medio de todos los equipos y al final es que no sabes qué decir, porque equipos que a lo mejor incluso acabaron la primera vuelta en puestos de arriba, ahora en fuera, no sé. Es muy difícil saber qué es lo menos injusto, ¿no? Ya te digo, igual hay equipos ahora que están clasificados quintos y están cerca están a 1 o 2 puntos, no sé, o ahí hace 2 jornadas pues estaban, entonces es muy difícil saber qué es justo, ¿no? Pero bueno, hay que tomar decisiones y para eso están los organismos y alguien se va a sentir perjudicado fácilmente, pues bueno, a ver qué pasa y si al final se consigue, pues bueno, digamos que se pongan de acuerdo y que se diga de una vez lo que va a ser, ¿no? Sen dúbida, tarefa complicada que teñen por diante os diferentes estamentos, pero en calquer caso haberá opinións para todos os gustos. Nos, pola nosa parte, deixámolo aquí, non sen antes agradecerlle a Manuel Pablo, a Roberto Fernández e a Fran Caínzos que estiveran hoxe aquí con nós neste postpartido do Desafío a Banca. Moitas grazas aos tres por acompañarnos e moito ánimo para estas semanas que nos quedan por diante.
Nada, un placer compartir con abrazo ellos forte. la tertulia. Deixa na camisa o próximo domingo. Festivo. Si, dicías, Fran, repite que non te puidamos escoitar ben. Eu facía que pedía que me deixara a camisa o próximo domingo, a camisa do domingo que leva esa, de leñador. Vas ter que negociar con él. Que me deixe para o próximo domingo. Como facemos? Deixe o pelo, a camisa, que máis necesitas? Sabes? Ti xa sabes que necesitas. Teño que ir, canto pase todo, teño que ir a xunta túa, que me deixes algo, Xa sabes que é un placer recibir. Pois... Bueno, pois eu tamén agradecervos a todos, Rocío, sobre todo o desafío a banca, que penso que foi algo fantástico para todos, sobre todo o máis importante que recaudación para poder botar unha mão toda a nosa parte, e bueno, que podamos facer destas cousas moitas máis, pero sobre todo que salgamos adiante desta situación que estamos vivindo e que podamos volver a disfrutar do fútbol canto antes. Sen dúbida, iso vai ser o máis importante. O dito, moitas grazas aos tres, foi un auténtico placer, e a todos vostedes tamén moitas grazas por acompañarnos ao longo desta fin de semana, ao longo destes 3 días. Foi un auténtico placer poder retransmitirlles un evento como este Desafío a Banca, e non olviden, teñen por aquí abaixo un número de conta no que poderán seguir facendo as doazóns que consideren oportunas para que entre todos poidamos vencer esta batalla contra o COVID-19. Así que moitas grazas a todos, sigan aportando aí as cantidades que consideren oportunas e non olviden, sexan felices, sobre todo na medida do posible. Moitas grazas.